O Auditorio de Rianxo encheuse onte para celebrar a terceira gala do turismo Barbanza Arousa. Nesta edición, 23 novos establecementos e entidades recibiron o distintivo SICTED, un selo de calidade avalado pola Secretaría de Estado de Turismo. Con elas, xa son 69 os axentes turísticos certificados no destino Barbanza Arousa. Xa é o terceiro ano no que se leva a cabo a Gala do Turismo Barbanza Arousa, un evento que recoñece cada edición o compromiso coa excelencia das empresas e servizos turísticos da comarca. O acto comezou ás 7 da tarde con intervencións institucionais e a entrega dos diplomas acreditativos. A gala, que se celebra desde 2023, busca destacar o esforzo das empresas do sector por mellorar a súa calidade e profesionalización. Simplemente vos quero agradecer a todos e a todas estar hoxe aquí, vos quero agradecer ese traballo conxunto e, como decía, podedes estar moi orgullosos, moi orgullosas, porque entre todos logramos que os nosos visitantes teñan unha experiencia de calidade, unha experiencia coa marca Barbanza Arousa, dende logo. Entre os novos distinguidos destacan servizos de experiencias turísticas como Micos, Bluscus e Turismo Mariñeiro Mar da Pobra, vivendas de uso turístico como Apartamento María Jesús e Casa Río de Grenla, ademais de negocios de restauración, comercio, museos, praias e ata servizos de taxis e seguridade cidadá. O presidente da Mancomunidade e alcalde de Rianxo, Julia Bustelo, subliñou a boa acollida das empresas ás iniciativas comuns. Este logro acredita non só a gran calidade do noso territorio, senón tamén a profesionalidade e o cuidado na atención aos visitantes, mérito do extraordinario equipo humano que lidera o noso sector turístico. Grazas por dar continuidade a este proxecto de calidade co voso esforzo e coa vosa dedicación, para seguir crecendo como un destino implicado que a mellora continua. Quero subliñar que a dedicación e a implicación das empresas turísticas de Barbanza Arousa foi máis alá este ano 2025, participando nunha nova iniciativa promovida por Segitur, como antes comentaba Fátima, para a introdución da economía circular no sector turístico. Tamén participou o director de Turismo de Galicia, Xosé Manuel Merelles, quen definiu Barbanza Arousa como un exemplo para toda Galicia polo alto número e diversidade de servizos adheridos ao SICTED. Teño que decir que agora mesmo é un orgullo ver como un destino de costa e tamén con recursos de interior é un exemplo para toda Galicia en canto ao número e á variedade de áreas que forman parte deste SICTED. Nada máis que 69 empresas e que veñen a incrementar ese número que supera xa os 1.400 empresarios e autónomos que están dentro deste sistema de calidade. O acto pechouse coas palabras do delegado do Goberno en Galicia, Pedro Blanco, quen salientou que o destino está no bo camiño e é xa referente do turismo sostible. Cada ano que volvo aquí vexo que medramos, vexo máis ilusión e vexo moitas máis ganas dun destino turístico que sabe moi ben cara a onde quere avanzar. Os concellos que conformades este territorio, esta mancomunidade tedes clara a aposta por atraer visitantes con sentido, con respecto polo contorno e cunha visión claramente sostible do turismo. Este é o modelo polo que apostamos tamén dentro do Goberno de España. Un modelo que se plasma, como vimos, na campaña que ides a levar nas próximas datas a Fitur. Parabéns polo seu resultado. Creo que é unha peza que non só amosa a beleza deste territorio, senón que invita a descubrilo devagar. Tras o acto, os asistentes compartiron un espazo de convivencia acompañado polo catering do Curral do Marqués e os viños da IKSP Barbanza e Iria, elaborados pola adega Entre os Ríos, ambas empresas tamén distinguidas. A gala confirma Barbanza Arousa como un destino comprometido coa calidade e co turismo sostible, un novo impulso para unha comarca que segue medrando.